Como é? Entroido ou antroido? No anterior capítulo faleivos de algunhas palabras relacionadas con el, pero faltou o máis importante. Como o chamamos? Entroido, antroido, entruido. A ver, a forma que dá como estándar o dicionario da Real Academia Galega é entroido, por ser a maioritaria. E tamén admite carnaval, pero digamos que entroido e carnaval poden ter algún matiz diferente. Os que vivimos ao 100% non nos gusta chamarlle así. Pero o certo é que entroido ten moitas variantes. Antroido, antroiro, antroito, antruido, entroido, entroiro, entruido, entrudio e introido. Así que dependendo de cal sexa a túa zona, podes chamarlle dunha forma ou doutra. O caso é festexalo, cando se poida. E non vou acabar este capítulo sen dicir que o mellor entroido é o de... Me faltaba o digocho eu. Digocho eu!